Coruña é agora mesmo pois a meca da clase, do estilo, do glamour internacional que se congrega na cidade herculina con motivo da inauguración desa exposición da Fundación Marta Ortega dedicada a Anne Leibovitz. Óscar, atopaste dentro xa, non? Podes amosarnos algo, compañeiro? Compañeiros, colámonos na exposición do ano, a exposición de Annie Leibovitz en Wonderland. Váyase, Wonderland, mirade, vai a fantasía de mundo que temos aquí, todas as fotografías que fixo Annie Leibovitz, unha das mellores fotógrafas do mundo, xa non só de moda, da fotografía, da historia da fotografía, que xa vedes que retratou a todas as iconas. Fotografías que foron para as grandes revistas, para Vogue, para Vanity Fair, para Rolling Stone, en todas partes saíron e a todos os famosos retratou, non só da música, do cine, tamén políticos, escritores, absolutamente de todo. Temos unha chea de fotografías que podedes visitar a partir de mañán, a partir do sábado 22. Pero canto tempo tedes? Tedes meses e meses e meses, porque isto ata 1 de maio do ano que ven podedes visitalo, compañeiros. E eu estou aquí botando un ollo entre todos os xornalistas que temos por aquí, porque a verdade é que é unha pasada. Hoxe abríronnos un pouquiño e a preestrea Annie Leibovitz, a propia Annie Leibovitz vai estar aquí ensinando un pouco, amosando e explicando a súa exposición, e vai ser moi emocionante recibir aquí na Coruña a unha das grandes fotógrafas da historia. Vedes aí os Blues Brothers, un dos meus favoritos de todos, unha das miñas fotos favoritas, pero eu, José, se ves por aquí, vou vos ensinar, compañeiros, como acabo eu despois de ver a tantas iconas, despois de que me expliquen tanto arte, despois de ver e sentir tanto arte. Eu o que acabo, compañeiros, é exactamente como esta fotografía de aquí. De feito, a ver se teño sorte, pero eu voulle pedir a Annie Leibovitz que me retrate exactamente así, compañeiros. Así que, Rocío, Bernardo, eu despido a conexión exactamente así. Óscar, el está veus arriba porque xa nos contou antes que puido departir, vaya luxazo, con Anne Leibovitz, que dixo antes que a Coruña tiña como algo especial, non? Que lles contou aí en Petit Comité os xornalistas. Bueno, vaya desembarco, non? O que estamos vendo na Coruña, Carlos. Isto non o podemos perder, recordemos que ábrese ao público maioritario mañán. Eu este fin de semana vou a ir porque... Tes plan, non? Hombre, teño planazo, podemos pasar ali a mañán inteira, porque é o que decías antes, a Coruña sempre foi un pouco a meca do glamour, pero que agora lévase a clase internacional. Mira, estamos vendo, por exemplo, a diseñadores de interiores como Van Duysen, que fixo a casa das Kardashians, vale? E tamén despois traballou para Zara deseñando os interiores dos establecementos. Temos a Ludwig Sansenin, que é un diseñador de moda que é moi vanguardista, que xogou co xénero fluido e tamén fixo colaboracións con Zara, onde dai un punto máis sexy, máis libre, sempre empuxando os límites, vale, nestas colaboracións, a modernidade e a actualidade. A verdade é que é un orgullo que este aquí. Estivo tamén, por certo, Pedro Almodóvar, non? Que víamos onte, que tamén colaborou nesa colección de Zara, non? Da que aquí, Gloria, falamos no termómetro, que Rosalía, Almodóvar diseñaran pezas, non? Nesta colección con fines solidarios. Coleccións cápsula, son espectaculares, normalmente. Eu entendo que, non sei se serán diseños exactamente das firmas, de Rosalía ou de quen sexa, pero son moi cuidadas, moi exclusivas e moi esperadas, curiosamente. Sí, Que supón, Carlos, bueno, pois reunir, non? Na Coruña, pois a todas estas celebrities nesa fundación, non? De Marta Ortega. A ver, o Emporio Ortega é internacional. Obviamente, Marta Ortega ten moita xente que a admira porque conseguiron elevar a todo o mundo unhas coleccións de prêt-à-porter que se basan, ao principio baseábanse nos principais deseños, nas tendencias. Agora, como decía Gloria, sí que fan coleccións cápsula a un precio asequible. Crean tendencias xa, non están copiando. O mundo inditex xa non é un mundo de copias. Iso hai que ir esquecendo. Totalmente, teñen deseño propio. Ahora mesmo, eles marcan tendencia. Bueno, e de feito, xente como Eugenia Silva, Natalia Bodianova, esa supermodelo tamén dos 90, que creo ademais que está casada cun herdeiro, non? A ver, un pobre. Antoine Arnaud. Quen é Antoine Arnaud? É unha das principais figuras, vamos a ver, a día de hoxe,
Todas as grandes marcas que coñecemos, as grandes casas, están baixo paraguas de 3 grandes corporacións que as teñen todas. Pois este é unha da cabeza presidencial dunha desta gran corporación que ten debaixo, bueno, podemos decir marcas e dende champáns famosos, Louis Vuitton, sin máis. Pero é o herdeiro da maior fortuna de Francia. Eso é o herdeiro da maior fortuna de Francia actualmente. E aí o temos, paseando pola Coruña, Bernardo. Sí. Augusto, teño que ir. Por certo, como se achega ese mundo íntimo dos artistas, non? De actores, de cantantes. Esas fotos que fan sobre o escenario, veamos aí, ten un obxectivo máxico. Ten un obxectivo máxico porque hai moita beleza nesas fotos, pero sobre todo son a historia que teñen detrás. Se queredes contovos unha moi rápido. Rápidamente. Mira, Anne Leibovitz foi a xefa da fotografía da revista Rolling Stone durante 10 anos, vale? E houve unha desas portadas que fixo 140 e pico, quería fotografiar a John Lennon. E Rolling Stone dixolle, non, mira, xa non está de moda, non o fagas. E ela dixo, vou facer unha sesión igual. Sabedes o que fixo? Quedou con John Lennon, fixolle a sesión onde saleu esa foto mítica que está John Lennon espido, abrazado, e sabedes que pasou? Horas despois, John Lennon foi asasinado a 4 tiros por un fan. E sabedes o que fixo Rolling Stone despois? Recolleu cable e díxome, Leibovitz, dame esa sesión de fotos porque valen ouro. Como son os artistas visionarios? Bueno, maravillosa exposición que poden visitar a partir de mañá na Coruña.